Celébranse moitas cousas e suceden moitas cousas esta semana, arquitectura, música, o teatro ou poesía. Para sermos sinceros, hoxe convidamos a Rosalía Fernández Rial para falarnos precisamente de poesía, do seu último poemario, Árbores no deserto. Pero o venres chegábanos a nova de que Rosalía é tamén a creadora do primeiro proxecto de ficción sonora que abre o Fiot Fónico. Agora vos lo explicamos mellor, pero antes, escoitade un anaquiño de A lúa, válvula de spray, unha metáfora das cousas que poden acontecer nunha noite. O único perigo é o machirulo ese que tes por mozo, o Fittipaldi da recta de Rus. Sí, sabes que é tóxico. Eu quero moito a miña moza, fíxeno todo por ela. Amámonos. Quérote, contesta. Non me fagas isto. É a persoa máis importante da miña vida. A lúa, a válvula de spray, é un espectáculo itinerante que vai percorrer Carballo, tomando como escenario 6 murais que se atopan nas fachadas da localidade. Unha peza que abre o Fiot en pausa, que é o nome que leva este ano a Feira Internacional de Outono de Teatro de Carballo. E como chega aquí Rosalía Fernández Rial? E que supón ela que pode acontecer nunha noite? Pois imos yo preguntar, Rosalía Fernández Rial, benvida, boas tardes. As dúas cousas, como chegas aquí? E que supós ti que pode pasar nunha noite en Carballo? Pois pode pasar de todo, se imagino. En realidade. Pois sí, a metáfora precisamente desa lúa válvula de spray, o que pretende expresar precisamente é que se prendemos esa válvula que é o plenilunio, non? De repente, calquera imaxe pode acontecer, calquera escena é posible, non? Neste caso, pois, os protagonistas desa transformación, porque vai haber unha transformación nesa noite que marque as súas vidas, son Leo, Sara e María, que veñen sendo, perdona, Santi Romain, Melania Cruz e María Roja. Efectivamente, ni máis ni menos. Elas son esas voces que escoitábamos por aí e con dirección de Kiko Cadaval. Efectivamente, o cal é un luxo, non? Un equipo de primeira división, diría eu. De primeira división, diría eu, para abrir o Fiot, para abrir ese Fiot sónico cun formato que é distinto. A ver, quen queira velo, para empezar vai ter que percorrer un pouco o lugar, non? Sí, efectivamente. O espectador ou a espectadora vai ter que moverse a través dos murais porque cada unha das escenas vai estar nun dos murais, digamos, non? O primeiro mural do que partes, polo que eu teño escoitado, é o desas dúas mulleres que están unha de costas a outra, coa cabeza tapada. Por que partes de aí? Pois ese é o mural que a mí me parecía que tiña máis forza, máis carga dramática, non? Andiu na procura por todo Carballo de cal era ese mural que tiña, digamos, un conflito intrínseco, unha forza barroca, dramática. É este que estamos vendo agora. Efectivamente, e parecíame sen dúbida que ese mural pois era o que tiña pois esas condicións, non? Que tiña máis teatralidade, por decirlo así. Vale, e quen queira velo non só se vai ter que mover, senón que vai ter que levar o móvil. Efectivamente. Contanos isto, como isto? Vai ter que descargar unha aplicación, non? Dentro desa aplicación, que ademais terá o mapa, os puntos marcados onde están os murais, pois en canto se achegue ao radio do mural, vanse descargar automáticamente os podcasts de cada unha das escenas. Entón, digamos que o propio transeúnte vai formando parte da propia dramaturxia, non? De algún xeito, e vai se movendo a través desa escena que conflúe nas rúas de Carballo. E como chegaste aquí, que esa parte ainda non me contestaches? Ata o Fiot. Claro. Pois a verdade é que foi unha enorme fortuna que nese equipo de primeira división me colleran a min cando si son poeta, pero no teatro teño certa experiencia, mas non tanta, non? Entón, chamaronme do Fiot, esta é unha produción do Fiot e de Lidis, entón contactaron comigo para poder escribir esta peza e para min foi un luxo traballar con este equipo, non? Pois isto ocorre o día 9 en Carballo. A partir de aí, bueno, pues varias datas que podedes consultar, no que podedes disfrutar deste lúa válvula de spray en Carballo. Podíamos falar de Rosalía de outras moitas cousas, por exemplo, dese libro que ven de publicar Bahía, Entre donas, que son relatos de mulleres galegas, pero xa falaremos máis para adiante, ou do novo disco de Chicharrón, onde andou Rosalía tamén grabando unha peza co acordeón. Efectivamente, sí. Muller polifacética. Pero vayamos a orixe do asunto de por que nos visitabas hoxe, que era Árbores no deserto, que é un libro fermosísimo de poesía, e para situármonos, imos escoitar un anaquiño do book trailer deste libro. Imos esperar... Sí. Non? Sí. Mírenme, miren os meus brazos, areia e sementei,
traballei na corte e ningún home o fixo nunca mellor que a mí. E acaso non son unha muller? Vale, ya estabas. Costounos arrancar un poquinho, pero aí está, son cosas da técnica que pasan en directo. Unha muller, Suyon Netrud, que é a primeira muller que fala un pouco neste libro. Imos explicar como é este xogo. Partes dun texto de mulleres, autoras, activistas feministas, e a partir de aí ti, digamos, trenzas, creas e faz a túa propia arquitectura, non? Efectivamente, esa é un pouco a técnica xeral, non? E o que pretendía nese senso era quedar pois, nun segundo plano ou ben ir xogando con planos, non? De voces, é dicir, que o eu lírico non fora sempre protagonista, o eu lírico transposto de Rosalía, digamos, senón que elas foran as protagonistas e eu pudera tecer, dialogar con elas diferentes palabras, e digamos como se a escultura, esa mármore, sen a escultura dentro, fora a súa prosa, e houvese dentro unha poesía que pretendía ser descoberta, non? Esa é un pouco a técnica coa que eu xogaba. Dentro desa técnica hai diferentes subtécnicas, por dicirlo así, non? Hai collage, por exemplo, cando collo diferentes palabras e vou recompoñendo un poema novo. Hai outro tipo de técnicas, como é, por exemplo, iso, ir tachando, non? O tachismo. Hai técnicas máis glosadas, hai outras técnicas en que vou parando un vídeo e a partir de aí desenvolvo outra poética diferente, non? É dicir, un pouco intentaba abordar a escrita desde códigos de artes plásticas, por exemplo, ou artes vivas, non? É dicir, ver se unha poeta contemporánea pode escribir como unha artista contemporánea que fai unha instalación, por exemplo, ou que fai unha performance, non? Un pouco esa era a idea xeral do libro. Unha das cousas que un percibe cando lee ese libro é que a loita das mulleres vende moi atrás, Sí, porque falamos de mulleres que xa eran moi potentes no século XVII, no século XVIII, ao longo do XIX, estamos no XX. Sí, efectivamente, eu penso que outro dos componentes fundamentais do libro, en homenaxe a esa loita, non, perpetua, é precisamente ao carácter cronolóxico, non? É dicir, como a través da historia esas mulleres foron árbores no deserto, non? É dicir, nese ermo, nese deserto que tiñan por contexto, non? No que a muller pois, non era valorada, por simplificalo moito, elas foron froitíferas, non? É dicir, foron productivas non só a nivel fisiolóxico que puideron ser, pero sobre todo a nivel de pensamento, non? Eu penso que o que as une a todas é precisamente esa capacidade de pensamento, de creación e de ser capaces de florecer a pesar das circunstancias, non? Eu penso que, claro, esa loita, nós, as mulleres de hoxe, temos que collela como relevo e ser moi conscientes e valorala infinitamente, non? Porque ao final, se hoxe temos voz e se hoxe escribimos, é grazas a elas, non? Entón, esa pretendía ser a homenaxe, e de aí tamén todos estes xogos que pretenden tamén un pouco xogar coa propia voz, é dicir, non escribiría ao mellor outro poema de outro xeito se non fora pola súa voz, é dicir, as súas voces transforman a miña, non? Se collemos un poemario anterior, o meu xeito de escribir prototipo pode ser un pouquiño diferente, pero deixo que elas me transformen para que o produto ou a peza final chegue a outro lugar, porque así me moldearon ao longo da historia e nos moldearon a todas, non? Elas son 11 mulleres, por exemplo, Virginia Woolf, María Zambrano, Flora Tristán, Simone de Beauvoir, Clara Campoamor e tamén Concepción Arenal ou Rosalía. Claro, tiñan que estar, non? Era inevitable, non? Era inevitable, non só por todas as coincidencias, non, afortunadas, senón porque para min Rosalía, independentemente de todo o símbolo que levamos intrínsecas como galegas, mulleres, poetas ou amantes da poesía ou da literatura, Rosalía é unha figura absolutamente excepcional literariamente e artísticamente, diría, porque cando lemos un poema de Rosalía en pleno século XIX, dámonos conta de que aí hai jazz, non? É unha cousa realmente excepcional, vanguardista e única, non? Temos que ir rematando xa, Rosalía. Podíamos rematar con un anaquiño pequeniño dun poema? Sí, por suposto. Que recitas moi ben, por favor. Por suposto, será un placer. Boca abaixo, amamanto a risa da terra. Con cada cóxega, ábrese un rego.
polo que asomo os peitos ao corazón do mundo. Provoco o latexo do chan e fago brincar os pés que o sostén. Danzando, cultivo a fertilidade para agromar de novo na infinda potestade de crear. Rosalía, moitísimas grazas. Un placer. Ademais